Gustache a fotografía e gozar da natureza. Tes a oportunidade de unir estas dúas afeccións grazas ao concurso fotográfico das Reservas da Biosfera Terras do Miño e Ancares Lucenses que convoca por terceiro ano a Deputación. Nesta ocasión está dedicada á auga. As fotos poderán ser en branco e negro ou en cor e en formato papel ou digital, pero é moi importante fixarse ben nas bases e quero facer bastante finca neso, porque noutras nas outras convocatorias houve que rechazar fotografías realmente bonitas por culpa de que non cumplían ca a normativa da das da, bases do do concurso, non? No no tema da do formato e os modos de presentación. Segundo anunciou a responsable provincial de Medio Ambiente, a Reserva dos Ancares terá este ano un especial protagonismo non só no concurso. Queremos poñer en marcha actividades no centro de interpretación que temos ali en Cervantes, nunha das payozas que foi un dos, dos investimentos que se fixera no mandato anterior. Entón vamos a empezar a, a, a promocionar e a ofertar actividades pues, que, seña, que terán temáticas de interés social eh, nesa zona, no N interés de, da poboación da xente dos ancares. O prazo para entregar as fotografías remata o 15 de marzo e os premios oscilarán entre os 800 euros do primeiro e os 300 do terceiro. Toda a información está na web da Deputación.